Xa había tempo que non viña por aquí. Este sitio sempre está ateigado de ovellas. Xa sei. As ovellas andan sempre nas patacas, non che parece? A verdade é que non se decatan de nada. Andan apampadas. Non se dan nin conta do que pasa ao seu redor. Dígoche eu que se nos poñemos no medio delas nin notan que estamos. E como facemos? Pois é doado. Disfrazámonos de ovellas e metémonos entre elas. Van pensar que somos ovellas e cando esteamos no medio do rabaño botamos a correr e metémoslles un susto. É para que as queres asustar se están moi tranquilas. E á parte, de onde quitamos os disfraces? Ai, hecho un experimento científico, Mumu. Quéroche demostrar que non se decatan de nada non sendo que as asustes. E polo dos disfraces é fácil. As ovellas teñen tanta lá que unha vez ao ano hai que tosquialas e toda a lá se garda. Collémola para nós e xa está. E que lles dicimos aos outros? A verdade que agarden aquí e que nos imos disfrazar de ovellas. Mumu e máis eu imos facer unha cousiña e xa volvemos. E logo que andades a argallar? Non andamos a argallar nada. Rita quere facer un experimento científico, aínda que non sei moi ben para que serve. Imos por lá para disfrazarnos. Pois sí, talmente para disfrazarnos. Agora mesmo volvemos. Eu digo que estas dúas andan a argallar Pois eu algo. véxoas moi tranquilas. Non penso que vayan facer nada malo. Iso de que se vayan disfrazar para un experimento científico a min non me cadra nada de nada. En canto volvan, xa vemos cara onde van. Este disfraz vaime quedar fenómeno. Veña, sae, que debezo por velo. Ten paciencia, que xa case estou preparada. Deixarás algo de lá para min, digo eu. Faltache moito, Rita. Non, eu xa rematei. Estás preparada, Mumu? Que? Parece unha ovella. Ala, é abraiante. Sábelo que pareces unha ovella de pescozo longo. Agora tócame a min, veña. Veña, anda, sai dunha vez. Quédache bárbaro. Xa verás como pasamos de maravilla, Mumu. Xa hai un anaco que marcharon esas dúas. Onde se meterían? Ti tranquilo, xa aparecerán. Vistes que dúas ovellas máis raras? Sí, ser son ben raras. Pero hai algo nelas que se me fai coñecido. Estades pitaños ou que? Esas dúas son Rita e Mumu disfrazadas de ovellas. Anda, pois é verdade. A onde irán? Bé, bé, Bé! bé. Isto aínda é máis fácil do que eu pensaba. Que divertido. E agora que facemos? Pois nada, nós seguimos dicindo bé. E vas ver como o meu experimento remata con éxito. Bé, Bé! bé, bé. Pero, que andan a facer? Deixas que xoguen, non lles vai pasar nada malo. Iso non é necesariamente certo. Cando Alfreda, a cadela pastora, descubra que non son ovellas, vaise poñer furiosa e vainas escorrentar. Non será mellor avisalas? Que aprendan a lección. Que dis, Mumu? Estás preparada para meterlles un susto? Estou preparada. Como facemos? Contamos ata 3 e asustámolas. Moi ben, a ver. Unha, dúas e... Ai, como doe! Traboume un can no cu! Ai, a min tamén me trabou! O teu experimento foi un fracaso! Espero que isto lles sirva as dúas para aprender. Chimpatau, garrita! ¡Qué maravilla! ¡Aboio! É
verdade, eu tamén aboio, pero alá non aboia, Mumu. A ver, de onde quitaches esta lá? Cuac, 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 cuac. Mirade para aí! É Mumu! Amigos, mirade! Cuac, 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 cuac. E vos que vides para a auga? Milo, e logo ti non ves? Ah, Alfred, non ves para a auga? Cuac, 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 Non vos cuac. preocupedes por min. Ide indo vos. Hola! Cuac, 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 Hola. cuac, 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 Viva! cuac, cuac. Viva!